O informe oficial sobre o naufraxio do Villa de Pitanxo indica que o barco afundiu durante a manobra de viraxe e que o capitán deu a orde de evacuación moi tarde. Son as principais conclusións que sacou a Comisión de Investigación de Accidentes Marítimos, ás que os servizos informativos da Televisión de Galicia tiveron acceso antes da súa publicación. Os informativos desta casa, da Televisión de Galicia e da Radio Galega tiveron acceso a ese documento, o informe da CIAM, antes de que se fixese público. Apuntan aí claramente unha neglixencia como causa principal do afundimento do barco. 3 anos despois do naufraxio en augas de Terranova, a Comisión de Investigación de Accidentes Marítimos, dependente do Ministerio de Transportes, conclúe que o Villa de Pitanxo ía sobrecargado, polo que levaba a tolva de desperdicios demasiado cerca da auga. Eso complicou a manobra de viraxe do aparello, que ademais se realizou nunhas condicións marítimas moi malas. Tamén conclúe a investigación que o capitán do barco deu a orde de evacuación moi tarde, que a tripulación non estaba familiarizada cos protocolos e que incluso tiveron dificultades para localizar os traxes salvavidas.